Eu empecé a traballar neste oficio con meu pai. Tiña 15 anos, claro, había que axudar na casa. Empecé a petar con el, no martinete, dándolle forma, o temple outra vez. Bueno, pouco a pouco, hasta chegar, levo toda a miña vida nesta historia. O que máis fago son coitelos, fouciños, machetas, varias cousas, infinidade de cousas, moitas. No traballo de ferreiro nunca houve horario. Había épocas, sobre todo na primavera, que se empezaban mellor ás 6 da mañá ou ás veces antes, machacando continuamente, antes de haber os martinetes eléctricos que hai hoy, pois machacando o ferro á man, para fazer os fouciños e mandalos para moitas partes de España. Todo Galicia é moita zona de Castilla. Facíanse as segas en Castilla cos fouciños feitos en Riutort. Ata ben entrado o século XIX, todos os aparellos metálicos de Galicia saían das vellas ferrerías, como esta do concello lucense de Río Torto, onde aínda funciona o mazo, para a atracción dos turistas. Dos xacementos de formigueiros na Serra do Courel e de Roques na Pobra do Brollón chegaba o mineral que abastecía os ferreiros, algúns deles dependentes do mosteiro de Samos, no que os monxes benedictinos foron os principais empresarios siderúrxicos do país ata o século XVIII. Estamos no Axuntamento de Río Torto, concretamente na parroquia de Ferreira Vella. Antigamente, nesa zona, fundíase o ferro, eran antiguas ferrerías, que, de feito, hai cousas que nos dicen que é, porque había moitas, centros de toneladas, miles de toneladas de escoria que se sacou daqui, que se vendía en Ensidesa, en Avilés. Posiblemente xa, vendo romanos, que nos deixaron o recuerdo destes mazos en esta zona, posiblemente xa veña daquela, toda a vida. E, de feito, é unha tradición que deulle nombre a moitos pueblos, tantos siglos como a parroquia de Ferreira Vella, de Ferreiro, barrios como o Navallo, está relacionado tamén coas ferramentas ca navalla, o Carboeiro de Carbón, a Ferrería, outro barrio que hai, todo está relacionado co ferro. Todo comeza a mudar en 1794, cando o marqués de Sargadelos, Antonio Raimundo Ibáñez, construe os primeiros altos fornos privados de España. O ferro entra así na industria, primeiro producindo munición para o exército, ata a invasión napoleónica, e máis tarde, fabricando postes para a enxeñería civil, e mesmo balcóns, cociñas de ferro ou canalizacións. O problema é que esta primeira industria siderúrxica galega, como as antigas ferrerías, aliméntanse de carbón vexetal que pronto comeza a escasear pola elevada demanda. Non hai fragas de abondo para producir o combustible que precisa a industria. O tema do carbón nas ferrerías era unha cousa importante. Naqueles tempos era todo carbón de madeira. Por iso as ferrerías sempre estaban ubicadas en fragas, sitios onde había moita leña e de que facer o carbón. Faise necesario modernizar o sector. En Vigo e a Coruña aparecen fundicións que importan desde Inglaterra lingotes de ferro e mineral de carbón, mentres que en Lugo se fundan dúas industrias mineiras avanzadas, a primeira en Viveiro e a segunda na Pontenova. En 1897, un consorcio anglo-alemán constitúe The Vivero Iron Ore Company, sociedade que ten por obxectivo extraer o ferro da mina de A Silvarosa.
Estas terras das minas da Silvarosa, neste antigo poblado que vivía máis de 400 personas nos seus arredores e traballando, era unha mina de ferro, é dicir, aquí se extraía o ferro, ben a ceo aberto nun momento como despois por galerías. Os accionistas fan unha forte inversión, construindo un tranvía aéreo que cubrirá a distancia entre o xacemento e o porto. Este funicular pode transportar 5.000 toneladas ao día. O mineral era embarcado rumbo a Rotterdam, desde onde saía cara á rexión siderúrxica do Ruhr. Esta zona está a uns 400 metros de altura, porque daqui salían as vagonetas que iban dar ao peirado onde embarcaban os barcos a Alemania. E se facía por un sistema totalmente autónomo, é dicir, non había ningún freno, ningún sistema de funcionamento, o caldeiro que baixaba abaixo subía a outro, e así sempre. Aínda non producindo un ferro de alta calidade, a mina de Viveiro vivirá tempos de prosperidade que se verán truncados durante a Primeira Guerra Mundial, cando a empresa é declarada inimiga tanto por Londres, onde está a súa sede, como por Berlín, onde residen os accionistas. Tralo conflito bélico, é tal a cantidade de chatarra dispoñible que os prezos do mineral de ferro derrúbanse e chega a ruína para a mina de Viveiro. Aquí se ven as 3 casas que siguen en pé das 50 que houve antes, usadas con material escombro da mina, sobre todo o que se pode ver é ferro e material de desfeito. Se pode ver unha escaleira de má, porque antes os sitios eran moi estreitos, unha punta feita polos mineiros mismos, unha antigua válvula da mina que se usa como agarradeiro, despois todas as pechaduras que se poden ver nestas portas e coas lousas que cubren todo isto. A mina da Silvarosa vivirá unha certa recuperación cando é adquirida polo empresario vasco Horacio Echevarrieta, quen a incorpora ao seu holding siderúrxico en Vizcaya. Pero a Guerra Civil será un revés definitivo. Se pode dicir que houve unha media de casi 400, entre 400 e 500 homes traballando, homes e mulleres, porque xa hai unha placa en Viveiro onde puxemos que xa explica a xente que traballou nas minas. O tempo que Viveiro, a Pontenova explotou a mina de Vilaodriz. Alí construíse en 1903 un ferrocarril de 34 kilómetros co único obxectivo de levar o ferro desde a explotación ata o porto estreito de Ribadeo. Tamén se instalan altos fornos, erguidos con ladrillo fabricado en Sargadelos. Pero esta segunda mina tampouco durará moito. Nos anos 40 abandónase a explotación, mentres a siderurxia española se concentra no País Vasco. Fracasa a tentativa dunha industria do ferro en Galicia. E as vellas ferrerías quedan como testemunha dun tempo no que a siderurxia era auténtica artesanía.